Neste capítulo de Brincadeiras da Lingua podemos escoitar unha pequena mostra de recitados dialogados. A súa función lúdica reside na capacidade de chegar ao final do recitado ou tamén poden acompañar algún xogo. Empezamos por dúas versións do mesmo dito dedicadas ás persoas que vos son algo preguntonas demais. Tantarantán, pra onde vas, vella? Tantarantán, pra Pontevedra. Tantarantán, que vas buscar? Tantarantán, unha carga de sal. Tantarantán, pra que é o sal? Tantarantán, pra facer o caldo. Tantarantán, pra que é o caldo? Tantarantán, pra ayudar as vellas. Tantarantán, pra que son as vellas? Tantarantán, pra sachar o millo. Tantarantán, pra que é o millo? Tantarantán, pra ayudar as churras. Tantarantán, pra que son as churras? Tantarantán, pra poñer os ovos. Tantarantán, pra que son os ovos? Tantarantán, pra ayudar ao crego. Tantarantán, pra que é o crego? Tantarantán, pra dicir a misa. Tantarantán, pra que é a misa? Tantarantán, pra subir ao ceo. E se somos máis de dúas persoas, mirade como se pode xogar con estes ditos. Tou por outou, vou para Roma, tou por outou por unha corredoira. Tou por outou, que vas buscar? Tou por outou unha presa de sal. Tou por outou, pa que é o sal? Tou por outou pa botar as berzas. Tou por outou, pa que son as berzas? Tou por outou, pa botarlle o caldo. Tou por outou, pa que é o caldo? Tou por outou pa botar as galiñas. Tou por outou, pa que son as galiñas? Tou por outou, pa poñer os ovos. Tou por outou, pa que son os ovos? Tou por outou pa comelos todos. Estes van para os nugalláns. Piruchiño, queres pan? Quero se mo dan. Vai buscar un coitelo. Logo non o quero. E para os comellóns. Queres caldo, Bernaldo? Non que me escaldo, E touciño? non que me pelo fuciño. E si fora un chouriciño? Un chouriciño. Ai, lambonciño. Puñín, puñín. Puñín, puñín. Puñín, puñín. Puñín, puñín. Que hai por dentro? Sando convento. Que hai por fora? Sanda gaiola. Pois a que ría paga a corriola. Richeti. No, ríchete aí. Richeti. Puño puñete. Puño puñete. Puño puñete, Puño puñete. Puño puñete. puño puñete. Cae por dentro, Pan malorento. cae por fora. Pan de riola. Imos Imos tocar a funfurriñola. Que ría vai fora. Sabela fora. Pois agora xa podedes comezar a practicar. Veredes que ben o pasades. Aburiño!